No alto dun monte, moi cerca das estrelas, na aba dunha ladeira, avistando a un precipicio e furado por un gran burato, así atopamos un pobo chamado Toro. Vistoso, alegre, luminoso, frío no inverno e con boa temperatura no verán. Habitado por xente tranquila, pouca xente agora, xa que todos tiveron que marchar a buscar traballo fora. Pero hai algo que os fai volver. Non sei se é a súa tranquilidade, o seu verdor, ou quizáis ese ceo estrelado que o envolve nas noites do verán e que mesmo parece que podes tocalo. Non hai outro sitio no mundo onde se poda ver o ceo de maneira tan fascinante. Cando era pequena, tiña a certeza de que dende Toro se estaba máis cerca do ceo que en ningún outro sitio, e aínda hoxe non estou moi segura de que non sexa así. Dende alí avístase toda a comarca de Monterrei, presidida dende o alto polo seu castelo. Vense as chairas de Xinzo e albíscase ata Portugal. Protexeo do frío do norte a serra de San Mamede e illa o do resto do mundo o río Cabras, afluente do Támega, co monte da Armada en fronte, que o converte nunha paraxe de fermosura incomparable. Saúda aos veciños de Fontefría e da Alberguería, comparándose en altura con eles, e cúcallos de Correchouso que oen o repique das campás da igrexa de San Lourenzo. Vixía os de Laza dende arriba, da que se aprecia unha boa vista cando das a volta no Camiño Novo. Por veces semella que viaxas en avión, cando se estende a néboa e cobre todo o val, mentras en Toro se goza dun resplandecente sol arraiado. Esta terra rezuma recordos para todos. Aquí pasamos a nosa nenez, corricando polos seus campos, respirando o seu aire limpo, recibindo as caricias do sol, escoitando o canto dos paxariños e xogando esos días de neve e frío nos que se chapuriscaban os labios ao saír á rúa. Pobo de xente entrañable, de vellos de gran sabedoría e de novos con grandes ilusións. Noutros tempos chegábase a Toro por o Camiño Novo, un camiño de pedra polo que cabía unha xugada. As casas de pedra conforman o que foi unha aldea de montaña, con paredes anchas e lousados de lousa. Chaman a atención os pasadizos nas casas que pertencen á mesma familia e atravesan a rúa. Tamén os bonitos corredores, algúns deles xa derruídos. O emblema do pobo é o corno, pendente rochosa que se constitúe nun precipicio, na cima do cal está construída a igrexa do pobo. Está furado por un túnel que o atravesa e por onde pasa o tren que comunica Galicia coa meseta. Obra feita polos carrilanos con gran valentía e coraxe, que traballaron nunhas condicións pésimas de medios e con gran esforzo furaron este tremendo penedo. Supuxo unha verdadeira revolución nas vías de comunicación e no transporte do noso pobo e, por extensión, nas viaxes cando se fixo a vía do tren. Esta construción foi unha obra de moito traballo, debido ao abrupto do terreo con ladeiras case verticais no fondo das que se pode oír o son das augas que descorren polo río Cabras. Houbo que levantar grandes muros rematados por petriles para evitar que se esborrallaran. Con todo este esforzo, hoxe podemos disfrutar da chamada Pista do Marroquí, unha paraxe de gran beleza paisaxística.